Ben, unha vez que temos xa cortada a cana polo fondo, hai que facer unha lingüeta na parte que ten o nó. Entonces temos que tallar unha osquiña pequena, así, con dous cortes. É bastante sinxelo. E despois, apoiando co pulgar encima do que vai ser a lingüeta, temos que clavar a navalla así inclinada para levantar unha lingüetiña. Vedes, así. Entonces xa, unha vez que está espetada a navalla, pois tiramos dela para arriba, así, e xa, vedes, levántase unha lingüetiña pequena. Ben, pois entonces o único que temos que facer é meter a navalla un poquinho por debaixo e seguila para adiante un pouco. E agora esta lingüeta pois adelgázase un pouquinho coa navalla. Así. Vamos a ver. Hai que intentar que sone. Ben, pois hai que ir labrando a lingüetiña hasta que consigamos que sone. E despois hai que meter o instrumento na boca e poñer os dedos nel como se fósemos a tocar. E aí, onde están os dedos, marcamos cun lápiz a unha distancia pois a que caen os dedos, é a norma tradicional, máis ou menos. Vamos marcando a mesma distancia, temos que facer 6 buratiños, 6 ou 7 buratiños, os que queiramos. 3 entre 6 ou 7, así. Entón, o que hai que facer a continuación é cun ferrillo. Bueno, agora con ferro temos que quentalo e facer 6 buratiños pequenos aí. Bueno, e o último burato hai que facelo, como é para o meniño, hai que facelo un pouquinho de lado, vedes, así. Despois repasamos co ferro quente, xa repasamos por dentro para que queime as cousiñas, as rebarbas que podan quedar. Desta forma tan sinxeliña, xa vedes que facendo todos os buratos iguais, pois queda feita o que se chama unha gaita de cana, que tamén se pode facer, en vez de facer a lingüetiña aquí, cortar a cana por aquí e meterlle unha lingüeta á parte. Pero bueno, así tamén se fabricaban. E xa vedes que queda casi perfectamente afinado. Despois, se queren retocar a afinación, só hai que ir agrandando un pouquinho máis os buratos hasta conseguir o que queren.